Esta foi unha das noites máis frías do ano, notárono ben no centro e no interior da comunidade. Na montaña, en Manzaneda, chegaron os 7 graus baixo cero. No interior das provincias atlánticas, os termómetros tampouco subiron dos 0 graus. Moito máis. Hai menos 1 grado, o sea que se nota de estos días atrás. Porque eu salgo a caminar todos os días e se nota a bajada de temperatura. No veño da Coruña sí que notei un pouquiño máis de frío, pero bueno, conozco un pouquiño xa o clima de Ourense, así que gústame, incluso me gusta o frío, sí. Que tal? Boas tardes. Os impulsores do Santuario Animal Bacaloura están a punto de ver o seu soño cumprido. A semana que ven poderían rematar xa o traslado de todos os animais que acollen a súa nova localización en Arzúa. Aquí coidan de animais abandonados, maltratados e comisados, e xa teñen 250. Faltanlle 7 por trasladar e para iso piden colaboración. Acabamos de conseguir, creo que un hito moi grande, que crear un santuario en Galiza, consolidalo cun terreno en propiedade onde nunca van a poder botar os animais, onde defendemos os dereitos dos animais e que ademais o facemos en galego, que moitas veces isto é unha loita nas redes sociais e de cara á sociedade, e que pensamos que necesitamos ser moitas máis, así que animamos a xente a que se una a nós. En este Galicia Noticias estaremos en directo en Lorbé. Dende a 1 da tarde, a Centola é a protagonista no porto desta localidade. Celebran a festa gastronómica dedicada a este produto, no que van repartir máis de 1.200 centolas e máis 1.200 kilos de mexillón. A centola dun kilo despáchase a 18 euros. Pois é un día moi especial, celebramos a apertura da veda da centola para dar a conocer os produtos que temos aquí. Teño costume de facelo todos os anos e veño, non sei, préstanos ter as centolas de Lorbe. Comezamos este Galicia Noticias en Santiago, onde unha operación policial contra o tráfico de estupefacientes remataba cun 100 de persoas identificadas. A redada desenvolveuse en 2 locais de ocio nocturno do Ensanche. Houbo 2 persoas detidas que quedaron en liberdade cun expediente de expulsión do país aberto. Entre as 7 e as 9 da mañá o Ensanche Compostelán asistiu a un dispositivo policial pouco habitual. Había como 5 furgóns, 3 ou 4 coches da local. A redada comezou neste after e continuou nun pub situado a poucos metros. Os axentes identificaron e cachearon os clientes e interviñeron pequenas cantidades de droga e varias navallas. Detiveron 2 persoas por supostamente estar en España en situación irregular. A propietaria dun dos locais séntese vítima das queixas veciñais. Yo creo que ellos hacen eso es por culpa de los vecinos que nos tienen acosados. Yo la gente mala no la dejo entrar. La gente mala hace botellón afuera y roban a los clientes. Os veciños levan anos denunciando os problemas de inseguridade nas inmediacións destes locais. Llevamos 8 años con el tema, yo tengo que abrir el negocio más tarde, vas con tu hijo y que tienes de repente un altercado que 2 personas se están pegando. Hai peleas, hai xente que se está drogando, xente que se mete nos portales e amenaza a xente. Ademais, a Policía Local abriu dilixencias aos establecementos por exceder a capacidade máxima autorizada e por diversas deficiencias nas instalacións. A rede viaria galega ten 14 dos tramos de estrada máis perigosos de todo o ámbito estatal. 3 deles encóntranse na provincia de Lugo. O tramo de estrada máis conflitivo na provincia de Lugo encóntrase no quilómetro 530 da Nacional Sexta, cun índice de perigosidade 16 veces superior á media estatal. Son datos do último informe elaborado por automobilistas europeos asociados que revela que os puntos con maior risco corresponden a estradas nacionais. Outros treitos perigosos atópanse na Nacional 547 en Palas ou na Nacional 634 en Mondoñedo, pero hai moitos máis. É o caso da Nacional 540 á altura de Meixón Frío, en Taboada, onde se registraron numerosos sinistros nos últimos anos. Houbo accidentes graves, houbo salidas de vías, houbo moitos rebentos de rodas, e colisións entre uns vehículos e outros, e en algún caso tuvo que vir a ambulancia recoller a xente que tuvo accidente. Alguna salida de vía e tamén algunha colisión, porque o non haber un arcén como Dios manda,
Tú ves co coche e alguén se despista e non tes pa onde apartar, apartas pa cuneta. Hai escasos meses, o pavimento da estrada foi renovado. De feito, os residentes na contorna confirman que se reduciu a sinistralidade. Agora no verán anduveron arreglando casi todo o tramo da carretera e notouse moito, a verdade, e esperamos que haxa menos sinistros e que nos mellorou moito a vida a hora de circular pola vía. Tal e como a deixaron agora, se supón que arreglando firme iban a evitarse moitos accidentes. Pero poden ustedes comprobar como quedaron os accesos. Entonces, isto é un parche mal botado. No caso deste tramo perigoso, a vía foi asfaltada de novo tras anos de queixas por parte dos usuarios. Esta mañá faleceu a muller de 86 anos que se atopaba en estado crítico despois dun grave accidente de tráfico ocorrido onte na Nacional 540 a saída de Lugo en sentido Santiago. Era a muller do outro falecido no sinistro, o condutor de 82 anos, que primeiro bateu de lado contra un camión e logo de fronte contra outro coche. O condutor do camión resultou ileso e a muller que viaxaba no outro coche só tivo feridas leves. E hai consternación no Morrazo pola morte nun accidente de moto de Miguel Gestido, de 26 anos, un dos tripulantes do barco Praia de Menduiña, que axudou nos labores de rescate do Pitanxo en augas de Terranova. Miguel Gestido foi compañeiro de camarote de Samuel Cuesi, rescatado xunto co patrón do Pitanxo e o sobrinho deste. As familias do Villa de Pitanxo amosaron hoxe o seu pesar polo pasamento de Miguel Gestido, de quen destacan o apoio que lle deu a Samuel Cuesi, testemunha clave na investigación xudicial do naufraxio que desmentiu a versión ofrecida polo patrón do Pitanxo. Máis cousas, un estudo do Centro Oceanográfico de Vigo revela o impacto dos residuos plásticos nos bancos de mexillón. A conclusión principal é que as bolsas de plástico e as tazas de pesca modifican o metabolismo dos mexillóns, o que provocan é que diminúa a súa capacidade de respiración e de filtración, tal como explica unha das investigadoras do Oceanográfico que participou neste estudo. A investigación forma parte dun programa internacional dedicado a avaliar o impacto da contaminación plástica mariña. Pues este estudio se ha realizado hace unos años aquí en la ría de Vigo para estudiar el efecto de las basuras marinas, en concreto de los macroplásticos, en comunidades bentónicas. Tanto los sedales de pesca, que fueron uno de los ítems que hemos testado, como las bolsas de plástico han tenido efectos sobre la fisiología de los mejillones, reduciendo tanto su tasa de respiración como su tasa de filtración, de una forma importante. É o equipamento tecnolóxico máis avanzado e preciso para tratar o cancro. Falamos do acelerador que se vai instalar no centro de protonterapia que se está construindo en Santiago e que supón unha esperanza para moitos pacientes. Hoxe chegou o primeiro dos seus componentes, Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, o Centro de Protonterapia de Galicia recibiu hoxe esa primeira peza do acelerador de protóns que servirá para tratar diferentes tipos de cancro. Trátase desta peza que poden ver tras de min, dun peso de 25 toneladas que viaxou dende Bélxica ata aquí, ata Santiago de Compostela. Está previsto que nas vindeiras xornadas sigan chegando máis pezas para proceder coa súa instalación xa no interior desta edificación que está situada a carón do Hospital Clínico de Santiago de Compostela. Xa nas últimas semanas viaxaron ata aquí, ata a capital galega, un grupo de expertos para proceder xa con eses primeiros preparativos. A idea é que comece a funcionar a finais do ano 2026, convertendo a Galicia na primeira comunidade autónoma en aplicar esta técnica dentro da sanidade pública. Notárono de seguro e podemos confirmárllelo. Esta noite foi unha das máis frías do ano. Fixo frío en toda Galicia, aínda que o notaron con máis intensidade, como era de agardar, no centro e no interior. Na montaña destacaron 7 graus baixo cero en Manzaneda, baixo cero tamén no Cebreiro, onde onte víamos as primeiras folerpas da tempada e onde nesta noite non subiron dos menos 3 graus. No interior das provincias atlánticas, os termómetros tampouco subiron dos 0 graus. Na comarca do Deza baixaron ata os menos 3 graus centígrados. Moito máis. Hai menos 1 grado, o sea, que se nota destos días atrás. Porque eu salgo a caminar todos os días e
se nota la bajada de temperatura. Sí, hoy sí, muchísimo. De hecho no tenía bufanda y me tocó comprar una. Hai que aguantar, levo a térmica e adiante. No veño da Coruña, sí que notei un pouquiño máis de frío, pero bueno, conozco un pouquiño xa o clima de Ourense, así que gústame, incluso me gusta o frío, sí. Esta semana en Vigo un octoxenario pasou a noite a intemperie logo de perderse mentres facía unha camiñada polo monte. Por sorte non sufriu dano ningún e foi quen de pedir axuda cando se fixo de día. Para evitar estes sustos, os servizos de emerxencias lembrannos unha serie de consellos que compre ter en conta a hora de sair a facer sendeirismo, especialmente agora que anoitece antes. Camiñar é unha das actividades máis saudables para todas as idades, pero ten os seus riscos, dependendo do terreo, a dificultade do percorrido ou a hora a que se faga. De día é sobre esta hora, é a hora que a mellor nos ven. Ademais non hai, nin nos metemos no monte, nin en nada. Por aquí, polo campo de fútbol, por eu que sei, Costa Bella, pode ser, pero o monte non. Donde non hai xente, a mí non me gusta. Non, e de noite non. Neste tempo non podes ir por aí, podes balas, caes, se vai un solo xa é moi problemático. Mellor ir acompañados. Se pasa calquera cousa, polo menos tes quen che bote unha man. Non foi tan precavido un octoxenario de Vigo que se desorientou e acabou perdido no monte. Pasou a noite a intemperie ata que amenceu e puido pedir axuda nunha casa. Para evitar estas situacións, compre ter en conta as seguintes recomendacións. Primeiro, se pode ir acompañado un grupo de persoas, 2, 3, moito millor, e despois habería que levar roupa de abrigo, botas que non resbalen, calzado que amarre ben, sempre un frontal porque oscurece de seguido, aparte unha lanterna, un pouco de auga, uns snacks, levar o teléfono se pode con un nivel de aforro de batería e unha batería externa. Eu penso tamén que é moi importante planificar a ruta que imos a facer, comprobar a priori que meteoroloxía imos a ter, que día vai a facer e avisar a que hora imos a ir e, en principio, cal é a hora que temos prevista para voltar. Tamén é aconsellable dar a volta polo mesmo camiño se empeora a meteoroloxía durante a ruta. Para as persoas maiores, aconséllase o uso de sistemas de localización porque son máis propensas a desorientarse. Continúa a busca das dúas mulleres desaparecidas en Lalín en avión. A lalinense Clotilde Teixeira, de 53 anos, falta da súa casa da Rúa Real dende o luns pasado. Equipos de emerxencia, da Garda Civil, voluntarios e veciños participan intensamente na súa busca sen que polo momento haxa resultados. Tamén en avión se afanan en buscar a Manuela Conde, de 73 anos e desaparecida domingo pasado do lugar de Rubillón. Dende entón non houbo rastro dela nin ninguna pista. Leva décadas liderando os concellos coa poboación máis nova da provincia de Lugo e dos poucos que segue gañando poboación. E agora, segundo os últimos datos do Instituto Nacional de Estatística, en Burela, falamos desta vila da Mariña, tamén está o barrio onde viven máis persoas novas ca maiores de 65. Trátase dun barrio do centro da vila onde viven máis de 2.000 persoas. Burela é das poucas vilas galegas onde a demografía fala en positivo e a tendencia non é nova. Leva así 2 décadas. Nos últimos anos gañou case 1.000 habitantes e a idade media non supera os 42 anos. Esto habla bien de la población, que hay alegría, hay dinamismo y también progreso. Que habrá un 10 ou un 12% máis xente, sí, nova, sí. Os traballos na pesca, na sanidade, os servizos e a tranquilidade da vila fan que moitas familias a escollan para instalarse. A vantagem que tem aqui a seguridade. Hospital, que é un servicio moi importante, 2 guarderías, despois supers, tiendas e de todo céntrico. En Burela andas dun lado ao outro a pé. A maioría instalanse no centro da vila, onde viven máis de 2.000 persoas entre a estación de autobuses e o Peirao, e onde está un dos poucos barrios de Galicia onde viven máis nenos e adolescentes ca maiores de 65 anos. Unha filla e 2 fillos, 5 netos, 2 netos e 3 netas, e máis familia é familia. Há outros pueblos que há maiores, aqui há máis jovens. Moita juventud, muchísima, sí que hai mamás moi novas,
Eso sí que se nota. Y muchos niños, porque yo tengo una, y te digo que son muchísimos, y muchas futuras mamás van a tener este año. Con case 10.000 habitantes, a vila é todo un exemplo de convivencia. Nela cohabitan ata 51 nacionalidades. Abrímonos a todo o mundo, entonces toda esa xente ao final trae xente máis nova, e iso eu creo que é o que máis move a Burela. Máis cousas, ata 1.200 centolas están hoxe á venda no Porto de Lorbé, no Concello de Oleiros. Ali celébrase a festa que lle dedican cada ano. Como vai a mañá, Xoel? Pois a vista da afluencia, Chus, o certo é que parece que a mañá e a xornada aquí en Lorbé están sendo todo un éxito nesta 10ª edición da Festa da Centola. De feito, algún dos asistentes co que falamos esta mañá comentábanos que chegaron a facer mesmo alrededor de 2 horas de cola para poder probar un destes produtos do mar que dende a confraría recoñecen que son de excelente calidade. Non son as centolas, por certo, o seu prezo está a uns 18 euros a ración de 1 kilo, senón tamén o mexilón do cal se van a repartir alrededor dunha tonelada a un prezo duns 12 euros. Moitos deciden probalos in situ aquí nesta carpa instalada no porto con capacidade para unhas 1000 persoas, pero moitos outros deciden tamén levalo para a casa e conxelalo xa coa allada posta nas mesas deste Nadal. Pois é un día moi especial, celebramos a apertura da Veda da Centola para dar a conocer os produtos que temos aquí. Teño costume de facelo todos os anos e veño, non sei, préstanos ter as centolas de Lorbé. E coa chegada do frío comeza tamén o tempo dun produto moi galego. Chegan aos mercados as primeiras navizas do ano. Na Praza de Abastos de Ourense, os postos tínguense de verde e din que estes días xa notan un aumento da venda deste produto típico do outono. Primeiro chegan as navizas e logo virán os grelos. Ca baixada das temperaturas, as navizas son as protagonistas estes días no Rianxo. Dous destes e un do pequeno. Dos grandes, entón? Sí, dos grandes e un do pequeno. Home, agora está no tempo ideal para comelas. Se non se comen agora, despois xa pasa o tempo xa nada. A xente tenen que venir, porque agora ese tempo apetece comer caldo galego. E a naviza xa levamos días empezando a vendelas. Pensa que ve un mal tempo, llovir o mal tempo, a xente tírase a verdura. Neste posto contan que chegan moi frescas de produtores dos arredores do Ourense e de Verín tamén. E bo produto, porque levamos uns tempo non choveu, pero agora empezou a chover, choveu a semana pasada unas aguas, muchas aguas, así que entonces tiene que ser bo este ano. Os prezos están entre os 2 e os 3,50 euros, dependendo do tamaño do mañuzo, iso sí, mellor acompañadas con algunha carne. Ahora é época da naviza. E como che gusta comela a ti? A mí é grelo. Eu cocidas con patata cocida e un chourizo e nada máis. A min cocidos con chourizo. De cocidas, despois con refrito. É si, bueno, se hai que comerse en refrito con aceite tamén se comen, pero bueno, a naviza comese con un pouco de lacón. A ver, que estiven aderezada, como galleguiños e nada máis. E por se hai dúbidas, primeiro ven a naviza e a partir de decembro ou xaneiro o grelo. Esto que levas ti é naviza, pero logo isto é grelo. A naviza é o que máis está triunfando, porque o grelo, aínda que certo é que si é grelo, pero ten distinto sabor a cando é o propio grelo. Primeiro é a naviza, e depois máis adiante ven o grelo, que cando boto eu chamo o xurmelo. É un dos produtos máis buscados no outono e as navizas son un dos ingredientes imprescindibles do caldo galego. Un caldo de navizas foi unha boa agua, pois con os codillos, unha grasiña, un guaxiño de ternera e despois patata, unhas fabas, o mellor, que coza moi lentiño. Un sabor humilde, pero típicamente galego, que sabe a fogar e a tradición. Segundo o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, o consumo de pan en España caeu nun 25% nos últimos 10 anos, situase de media nos 29 kilos por persoa ano. Con todo, Galicia é a comunidade onde máis se consome este alimento. Un dos motivos pode ser a altísima calidade que ten aquí este produto, xa que a nosa comunidade é moi difícil atopar unha panadería artesanal onde non cozan bo pan.
O Santuario de Animais Bacaloura está a punto de completar as obras das novas instalacións en Arzúa e xa só faltan por xuntar os 4.000 euros necesarios para o traslado dunha das porcas. 250 animais están acollidos no Santuario Bacaloura, fundado en Santiago en 2013. Estes días están rematando os traballos nas novas instalacións en Arzúa, nun terreo de 5 hectáreas para que cabalos, ovellas, cabras, vacas, porcos e aves que foron abandonados ou maltratados recuperen unha vida en semiliberdade. Que isto só se fai coa axuda de moita xente, o sea, acabamos de conseguir, eu creo que un hito moi grande, que crear un santuario en Galiza, consolidalo cun terreno en propiedade onde nunca van a poder botar os animais, onde defendemos os dereitos dos animais e que ademais o facemos en galego, que moitas veces isto é unha loita nas redes sociais e de cara á sociedade, e que pensamos que necesitamos ser moitas máis, así que animamos a xente a que se una a nós a seguir axudando os animais. Xente como María e Pablo, os dous voluntarios que esta mañá estaban traballando nas novas instalacións, pero hai outros 40 que colaboran nas obras ou nos eventos que organizan para recadar fondos. Por convicción, eu son vegana tamén desde fai moitos anos, e entón, bueno, pois a labor que fan é indispensable, tanto para darlle unha segunda vida a todos estes animais, pero tamén de divulgación e para cambiar un pouco o paradigma de como entendemos a nosa relación cos animais, non? Que conocín o santuario fai moitos anos e bueno, sempre quisen formar parte do voluntariado para poder botar un grano de area. Dende fai un ano por aí, si que puiden, e a verdad que me encanta, porque ao final está conectado un pouco ca naturaleza, axudar os animales, facer un pouco de todo, aprendes moitísimo, está genial. 2 touros e unha vaca ainda están nas dependencias antigas, pendentes de que Medio Rural autorice o traslado. Tamén 4 porcos grandes. Todo se pagou a base de doazóns. Acabamos de lanzar o último pasaporte, que é o pasaporte de Xulia, unha das porcas, porque dividimos os cartos que nos facían falta para construir as instalacións dos animais e pagar os seus traslados en cada un dos animais que tiñan que vir. Entón, ahora xa solo falta, dos 11 que tiñamos que traer, xa solo falta Xulia e o seu pasaporte. Son 4.000 euros, que cada euro supón unha rifa, todo o mundo que faga unha doazón por cada euro que dona entra no sorteo de un montón de cousas interesantes que temos na nosa página web e nas nosas redes sociais, viaxes, comida, roupa. Para o futuro teñen proxectos relacionados coa ecoloxía e os dereitos dos animais. Ben, pois así rematamos. Quedan agora con Noelia Rodríguez e a información do tempo.